Intervención ahora da presentación dela no Día das Letras Galegas, pois xa dixen que era pois unha profesora de instituto que ten a diferencia con respecto aos anteriores homenaxeados de que ela non naceu en Galicia, non? Senón que veu a Galicia e se enamorou dela, como ela moi ben expresou, e da súa lingua, e aparte de ser profesora de castellano, pois clandestinamente enseñaba o galego, que era o que a ela pois a fixo vibrar e quererse quedar en esta terra, non? Estábamos comentando que naceu en Cáceres, enamorouse totalmente de Galicia, dou clases en galego e foi unha impulsora moi grande do idioma, da literatura infantil en galego tamén. Tuvo publicacións moi importantes, acadou varios premios e foi unha escritora moi recoñecida. Unha sorpresa porque a xente na conocía. Naceu en Extremadura, fillo de dúas persoas, unha andaluza, outra creo que era de Salamanca, pero realmente ela non era extremeña, naceu ali por casualidade. Veu a vivir para aquí, o seu pai foi abogado, a súa nai mestra, e ela veu para aquí de mestra. Pero o mérito dela é que, sendo de outra región castellana, deronlle naqueles tempos de ditadura castelán, era mestra de castelán. E ademais é unha demostración de que se pode nacer nun sitio como ela, que naceu en Extremadura, anda que o seu pai non era extremeño, era de Toledo, e a súa nai non era extremeña, que era andaluza, e despois vir a dar clases a Galicia e enamorarse de Galicia. O ser de Cáceres pensaban que, bueno, que quizás non era moi apropiado o premio, pero hai máis escritores e intelectuales que, non sendo galegos, están, pois a xente os nome como se foran de Galicia. Pero amou tanto a Galicia, e quixo tanto a Galicia, que se dedicou precisamente a estudiar o galego tamén, que incluso dou clases de galego. Escribiu varios libros. Ser galego porque un quere, ou galego porque se nace, non? No caso dela foi precisamente porque quixo ser galega. O que se merece, non estaríamos celebrando o Día das Letras Galegas. O Día das Letras Galegas precisamente se celebra porque é unha reivindicación para que todos os días, na medida do posible, pois nos relacionemos na nosa lingua, nos relacionemos no galego. Pero, sobre todo, que fagamos o esforzo non solamente de falalo, sino de escribilo. Inda que o escribamos con faltas de ortografía, a nós nos parezca que non está ben, pero practicando chegaremos a dominar tanto a fala como a escritura. E é un privilexio, hai infinidade de povos na terra que non teñen a sorte de ter unha lingua propia, e nós a temos. E isto non nos quere dicir, non nos quere facer mellores que ninguén, pero tampouco peores. E volvo a repetir, se nós tuéramos eso asumido e superamos que nos debíamos de expresar e relacionar en galego, ademais de outras falas, non tendríamos necesidade de facer un Día das Letras Galegas para reivindicar que se fala. Yo creo que non lo suficiente, tenía que tener un poquitín máis, pero bueno, que vamos facer? Eu penso que fai algúns anos o mellor non, pero de hoxe en día penso que cada día está máis reconocido o Día das Letras Galegas. Sempre se fan actos culturales, homenaxeando a escritores e autores galegos, eu penso que sí. Sí, por suposto que sí. Ademais, ao estar institucionalizado, pois iso é un impulso moi grande tanto para as persoas como orgullo para o seu idioma como para a cultura en general de Galicia, porque o que fan é ensalzar en cada edición a un escritor, que están acercando a cultura á xente, e iso é moi importante.
Non, porque falta moita cultura, empezando por parte dos políticos que están arriba na Xunta, que falan un pouco de galego, pero non estudian a nosa lingua como debe ser, nin as raíces da nosa lingua, nin a da música, nin de nada de Galicia. E non saben resaltar. Home, eu creo que sí, que cada vez máis o Día das Letras Galegas ten un reconocimiento profundo en Galicia, sobre todo agora en calquer pobo ou aldea pequena hai un acto conmemorativo do Día das Letras Galegas.